A Estrada recibirá mañá 9 contedores de vidro adaptados ao seu uso pola hostalería. O Concello da Estrada recibirá mañá 9 novos contedores de vidro, especialmente adaptados para o seu uso masivo por parte dos hosteleiros da vila. Esta iniciativa enmárcase dentro dun proxecto piloto posto en marcha pola empresa Ecovidrio, encargada da xestión deste residuo en Galicia, e que funciona xa nalgúnas localidades galegas. Segundo se explicou dende esa mesma empresa, as experiencias noutros concellos españois arroxan un incremento na recollida selectiva de entre un 20 e un 30%. O programa piloto consiste en facilitar aos hosteleiros uns contedores especiais que terán no seu propio establecemento, destinados a acumular os envases de vidro non retornables. Unha vez cheos, estes poden baleirarse vertendo os envases noutro contedor especialmente adaptado que se instalará na vía pública, próximo aos locais de ocio. Deste xeito, o Concello e a empresa responsable da recollida do vidro queren facilitar ao sector hostaleiro a eliminación destes envases, cun servizo máis cómodo e directo, xa que permite desfacerse dunha soa vez dos refugallos en lugar de ter que introducir cada botella de xeito individual. Os contedores que se poñen a disposición dos hostaleiros teñen un sistema de volquete que se conecta a unha abertura máis ampla que a habitual, da cal dispoñen os situados na rúa. En pasadas semanas, a empresa realizou un traballo de campo, enquisando aos hosteleiros que poderían estar interesados no proxecto. Dos 57 establecementos visitados, todos eles van participar activamente. Á vista da demanda, suministraránse 9 contedores con porta de bar e 39 cubos a de hop, xa que os demais establecementos adheridos utilizarán os seus propios medios para levar o vidro ao contedor. Os novos contedores situaránse na rúa Serafín Pazo, na avenida Benito Vigo, na avenida de Santiago, na rúa Antón Losada Diéguez, na Justo Martínez, na travesía da Iglesia, na rúa Sampaio e nas prazas da Feira e do Mercado. Os contedores que estaban instalados actualmente nestas zonas serán destinados ao seu uso noutras zonas que na actualidade carecían deles. Segundo os datos da enquisa efectuada, o 55% dos establecementos xera unha media de entre 20 e 60 envases de vidro non retornables ao día, mentres que o 16% xera entre 60 e 100 envases. O 95% dos establecementos utiliza os contedores específicos para depositar o vidro. Agárdase que tras a instalación dos novos equipamentos, a porcentaxe de separación do vidro dos demais residuos alcance o 100%. Todos os locais visitados amosáronse dispostos a colaborar con esta campaña, motivo polo cal o goberno local quere expresar o seu agradecemento.